Bueno, ahora sí, ahora vamos co sketch. Vamos falar das redes sociais deste gran invento que fixe un tal Mark Zuckerberg do me gusta. É que foi listo o tío que inventou algo que había que darlle a me gusta, que é o que máis lle gusta ao ser humano, gustar. Pero a cousa foi degenerando que máis que gustar, que amar, a cousa está en discutir. Antes, cando discutía alguén, discutía na taberna, cabreabas un con outro e dicía, sal pa fora, que che meto unhas hostias. Nunca había hostias porque o primeiro que non quería salir pa fora é o que dicía, vamos pa fora. Entón nunca pasaba eso. Pero agora, claro, agora vai todo polas redes, todo por miles e miles, millóns de persoas que estamos aí metidos, dándolle a like, dándolle a me gusta. Ollo porque en Turquía pode ter base legal para un divorcio darlle a me gusta. Ojo, sí, os turcos van por diante. Xa mira, levan, non verás un sin pelo como a min en Turquía, non verás a nadie como vai. To vai... Pois sí. Un tribunal en Turquía recoñeceu me gusta como causa de divorcio. Imagínate se lle manda un fuego destes. Sabes que che mandan fuego? Que eu pensei que querían dicir, pois deben querer facer unha parrillada. Pero non, parece que ser que é... Chicoleo, che mandan fuego. Vamos a falar de Facebook no seguinte sketch con Eva Iglesias. Empezar o sketch. Unha cousa antes de empezar o sketch. Non me acordei de dicirlle a Millares que cambiamos o rollo. Dixeche algo. Millares é o guionista. Millares é o guionista que fixo este sketch. Sí. E entonces, como era? Millares díxome... Dixeche algo, non? Eu non. Vale. Millares díxome que o fixera así tipo modosita. Claro, con voz de... Que fixera... Hola, que tal? Fixen este cake, super bonito. E chegou o que manda no programa, que nadie sabe que é. Sí. Chegou Roberto Vilar e díxome... No. Mételle que? Mételle mala leche. Bueno, pues estás enterando Luis Millares ahora en directo. Aquí está, ahí está. Ese. Maravilla, Meu pobre. 17 anos despois está descubrindo o público de Land Rover que temos guionistas. Isso é espectacular, Un aplauso para todo o equipo de Land Rover e guionistas. Mauro. Bueno, mételle mala hostia. Bueno. Que maravilla. Mirade que cake fixen. Mirad pa aquí. Señora, mire pa aquí que cake fixen. Saquei a receta do Facebook dunha página que pon recetas Hakuna Matata. Buenísimo, para que despois digan que as redes sociales non valen pa nada. Aí está. E como é de bo nacido ser agradecido, voulle dar me gusta á receta, porque proveino e está bo. Entonces, aí está, me gusta. E xa que estou, vou mirar un pouco máis aquí o Facebook. Aí está. Ostra, mira que ratos. Ala, me gusta. Aí estas flores, que chulas, me gusta. Aí está. Ostras, Moncho da Peraxa descubreu que nos fumigan coa merda que botan os avións. Me gusta. Paco Gallejo entrou en Bailamos. Me gusta. Xa podes marchar por onde viñestes. Podes marchar por onde viñestes. Pero se non sabe a que veño. Sei ben a que ves. Así como ves vestido, ves pedirme o voto de Vox. E no. En esta casa, no. Señora, non veño a pedir o voto para naide. Son da policía. A policía de Facebook.
Policía de Facebook. Ai, non sabía que había policía do Facebook. Pois pouca hai. Debía haber hasta Guardia Civil de Facebook, debía haber. Mándame... Pero que fixen? Mándame da central de Facebook, Palo Alto, California. Fai un sol que te torras. E que fixen eu logo? Que fixen? Pois aquí o teño. Señora, gastou vostede todos os me gusta de Facebook. Agotounos todos. Acabaros. Ai, pois ten usted que perdonar, pero é que eu non sabía que había un límite de me gusta. Señora, todo ten un límite. Hasta o ron con Coca-Cola ten un límite. Eso... Hai un momento que tens que parar. Pero vamos a ver. Todo tiene un límite. E usted, veña, dalle me gusta, dalle me Pero gusta. para que se inventou o me gusta, pero é que a min si algo me gusta, eu doulle me gusta. Para Xa. iso me gusta. Xa, Se non pero- me gustara non lle daba a me gusta, pero como me gusta, doulle me gusta. Pero é que o negocio non vai ben se lle dá todo mundo todo me gusta, me gusta, me gusta. Este negocio funciona se hai mierda polo medio, se anda a xente a hostia. Pero que eu Para dalle non... me gusta, ainda vai o negocio. Nós Pero queremos que eu que a non- xente meta mierda. Pois eu non vou meter mierda porque a mí non me gusta o mal rollo. A mí gustan máis cousas e por iso cando me gustan doulle me gusta. Pero é que o de meter mal está nas reglas. Que reglas? Nas reglas de Facebook. Usted cando mete en Facebook que fai un perfil, sale aí un documento todo aí... Acepta, bomba, acepta. Firma. Nadie o firma. Non, nadie firma, non, nadie o lé. Bueno, efectivamente. Claro. Nadie o lé. Quen lé eso? Nadie Claro. o lé, darse a aceptar e pues Sí, pero aceptas. Entonces temos a xente, como decimos en Facebook, collida polos huevos. Sabes? O darlle acepta, aquí están as normas. Mira, lea aí as normas. 300, 3, 4, 6, 7. 3, 4, 6, 7. Ninguén é tan guapo como na súa foto de Facebook, nin tan terrorista como na súa foto do DNI. Moi bien. E ninguén ten a edad que pon en first dates. Eso tamén non pon. Eso tamén é verdad. Aí. A mí unha vez coa da foto do DNI salín tan mal que me pararon, pensaron que era portugués. Pero non é iso que leo, é o seguinte. A outra regla. Abaixo, esa. Lea. Todos os usuarios Sí. están obligados a rajar a muerte de outros unha vez ao mes. Aí está, polo menos unha vez ao mes, rajar, mal, meter mierda. Pois eu sinto moito, pero eu non vou criticar a ninguén porque a mí non me sale. Ben. Non me sale criticar. Pero usted non lle pode dar me gusta a todo porque é humanamente imposible que a usted lle guste todo. Me gústame todo. É que iso é imposible que lle Gústame guste. todo que vexo. Vexo un gato, gústame. Vexo unhas flores, gústame. Vale. Vexo un cake, gústame. Vamos a revisar Pero, ¿por qué o non que me lle vai deu este gustar? gusto. Mire, por exemplo aquí, o bravo pasado, deulle me gusta a unha foto de súa cuñada Paquita de vacacións en Punta Cana. Sí, señor. Foi Paquita a Punta Cana E deulle me gusta. E por que non me vai gustar que está lá ela ao sol, está ben? Paquita, Está a secar. súa cuñada, Correcto. que lle regalou por Navidad unha bolsa de conguitos. Porque anda apretada de cartos, eso non ten que ver. Pero eu alégrome por ela que estea lá ao sol. E de ella me gusta, cal é o problema? E súa cuñada en Punta Cana e teu irmán traballando en Avantia. Que se joda. No. Sí, no. Non pode ser. Está ben, non estudiou, dixenlle estudia. E agora está ben, ela traballar e a miña cuñada alá. E que pasa? E de ella me gusta tamén. E Pero que? non, é súa cuñada aí, tirada por aí, en Punta Cana. E fai ben. Por qué? Como que por qué? Por que que meu irmán estea a traballar e miña cuñada está alá? Todo mundo ten dereito a ter un esparcimiento, dixo eu, de andar e... Pero é que está esparcida con dous do como dominicano. Que? A eso tamén lle deu me gusta? A eso tamén lle dá like? Pois doulle. Se ela é feliz, que lle vou facer eu? Eu non vou andar a criticar a ninguén. Señora, non pode ser así. Non me pode gusta ser o conflito. así. Sinto moito, pero que vamos a votar fora de Facebook. No, Temos que votar é o primeiro caso. que o meu entretenimiento. Temos que votar fora de Facebook. Sí. Queres probar un cacho de cake que fixe? É que non me vai creer, pero que comín pola mañá de empanada de tortilla de chorizo.
E despois tomelle de postre unhas filloas que fan, son típicas de Ucrania, unhas filloas que fan sin sabor. Quitanlle o sabor á filloa. Bueno, eu ofrezo bizcocho, si queres. A pinta, Está bo, a pinta é moi boa. Está buenísimo, este xa é o segundo que fago. Como se nota que está feito en Chernóbil, Sí. Que? Aparte non sale o seco, Esponjoso. Moi esponjoso. Esponjoso. Sí, Aí o sí. tes. Vou probar pouco, Prova. Vaya mierda de vaca. Non che gustou? Proba vostede. Non está bo? Como se lle gustou a PVC. Pois aquí non dunha receta do Facebook, E deu me gusta, claro. E della me gusta. Entón, que? Non, pois agora vou quitar o me gusta. Home, aí está. Venga, Quítollo. métese aí. Dílle, iso é o que hai que facer. Venga, coméntelle algo, póñelle algo do cake. Quítalle o me gusta. Me disgusta. Aí está. Aí está. Póñelle algo. Aí está, me cago en la vía. Que ten apuntado o guión no móvil. Sí. Pero isto é espectacular. Pero isto... Pero isto é unha tecnología. E o meu é da trezo. Que me traigan un deses a min. Por burro. Me Escoita. cago. Escríballe algo aí do Voy cake. a escribir aquí, espérate un Escríballe momento. fuerte. Sí. Non a topo, No, xa sei, busca. Ese cake faría arrejomitar a unha camuxa. Aí jodino, Perfecto. Perfecto. Venga, ahora vamos pola súa cuñada. Que lle pasa? Entra no perfil no muro de súa cuñada. Entra aí. Dígalle a súa cuñada de Punta Cana. Dígalle o que pensa realmente. Dígalle o que pensa a súa cuñada. Dalle duro. Paquita. Atende. Paquita. Atende o que tes na casa. Atendo que estás na casa, moi ben. Que bastante tes. Que estás máis aberta ca un 24 horas. No, ahora deille. Ah. Veña, vamos por seu irmán agora, veña. Aproveita ahora que está a cousa José que... Antonio. Colla, José Antonio, seu irmán. José Dalle. Antonio, Sí, a túa muller andache por Punta Cana. sí, dalle. Aháchate que non pasas pola porta. Ai! Que? Así sí. Así sí, señora. Bueno, traballo feito, vale? Veña, marcho tranquilo. Pero Veña. logo, para. Logo usted non quere rajar así de ninguén. No, porque eu estou contento, non teño malos sentimientos, malos... No, estou contento no traballo, contento na casa. Pois eu outro día lin, non sei onde foi que lin, que diz que os de Instagram cobran máis que os de Facebook. Pois non me gusta eso, No. Bótale Ahora aí. mismo lle mando un WhatsApp, un mensaxe ao xefe, la madre que me parió. Se que cobran máis os muertos de hambre de Instagram que non. De Instagram cobran Espérate un máis. pouco ahora. Vais a escribir o de... Ahora mismo, voy a escribir o que me dé a gana porque eu non teño como a usted aquí apuntado. Te lo voy a poñer o que me dé a gana a mí. Pero... Está libre. Mira. Pero aproveitando que teño presbicia, aproveitando que teño presbicia, igual de visual. Pero coita, é o dueño... Espera, que eu teño que separar aquí. O dueño de Facebook. O coño de Facebook, Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg, eres un 4 que va de 8. Toma. Ai, dalle. Un robot que se queren facer pasar por humano. Tantos cartos tes e tes esa cara de tonto e ese peinado de jalipollas. Vai para allá. Aí está! Non Queda un... bo, Queda un moito millor, queda un a gusto como, señor. sabes, como cando vas cagar co móvil. Quedas... ¡plaf! Quedas bien. Carallo, é Sí, que a ver si non che trae consecuencias. No, porque eu escribín ao dueño de Facebook, que é Mark Zuckerberg, e o dueño de Facebook non anda aí lendo os mensajes. Quen é? Sona, cho do teléfono. A ver, non creo que seña Mark Zuckerberg. Coño. Ah!
Pon Marc. Marc. Oye, ia. Marc. O mellor é da Consellería do Marc. Yes. Ah. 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 Para o lunes xa non vou entonces, non? Veña, nada. Que falan os seus abogados, falan cos meus abogados. Eu non tiño abogados, que chamen ao pediatra educativo. Venga, chao. Botaronche, non? Sí. Vale. Botarme do traballo, dis que, claro, que genero mal rollo. Ostras. Que genero mal ambiente, desconfianza. E agora onde vas a ir Pensei que era o que traballar? queríamos, non sei. Ahora terei que ir traballar a un sitio que podas meter un pouco de meter mierda. Un sitio onde Non se hai poda moitos. meter mierda. ¡Ah! No maquillaje de Land Rover.